Entre outras cuestións, o persoal destes parques queixase de que dende o pasado mes de xullo o número de botellas de aire comprimido para os equipos de respiración autónoma é moi limitado, o estar só operativas unha cuarta parte das que tiñan a primeiros de ano, e as outras deixarán de estar aptas para a súa utilización en decembro. Tamén fan alusión a que dende outubro as cordas e o material de rescate en altura non pode ser empregado, ou non estar tampouco ao día en canto a revisións de seguridade, descoñecéndose tamén se son aptos ou non para o seu manexo. Dende o comité de empresa tamén apuntan ao pésimo funcionamento do sistema de reposición do vestiario, ata o punto de que moitos dos bombeiros levan meses agardando pola roupa. Trátase en definitiva de cuestións importantes que repercuten na súa propia seguridade, que están a dificultar tamén o normal desenvolvemento das emerxencias. Aspectos todos eles que dende o comité agardan que sexan resoltos coa maior celeridade posible por parte de Beicar, así como tamén co Consorcio Provincial de Bombeiros, co fin de evitar a paralización da actividade en asuntos tan delicados como a extinción de incendios ou o salvamento e rescate.